Denuncian que se está pagando 2 veces o saneamento da EDAR, cuxa concesión rematará no 2013. Vamos ao 2031, inda que agora é unha rebaixa efectiva do 25%, xa que chega a ser o 25%, que eu xa o dudo. O problema é que seguiremos pagando seguiremos con as mesmas irregularidades, que son, pois seguiremos pagando Fontanero 2 veces, unha a Espiña da Fin e outra aquí, seguiremos pagando a depuración 2 veces, unha a través do saneamento e outra a través da EDAR, seguiremos pagando pois estas amortizacións 2 veces. Os nacionalistas tras 10 anos están en contra tamén da enquisa que o Concello quere elaborar entre os veciños para preguntar se apoian o rebaixe da tarifa porque non a ven fiable. Advirten que nin os comerciantes nin a Asociación de Veciños da Vila están a favor de asinar a proposta de Espina e Delfín. A Mesa da Auga volverase reunir cara a mediados deste mes.